Aínda que as voladuras xa comezaron, a veciñanza non se rende. Os traballos para a instalación dun parque eólico no Monte Acibal e Moraña xa están en marcha, pero onde o colectivo de afectados a 1.100 eólicos insisten en que Patrimonio e Augas de Galicia non revisaron o proxecto. Hoxe mesmo, a Asociación Petón do Lobo e Ecoloxistas en Acción presentaron unha solicitude urxente para que se paralicen estes traballos antes de que sexa demasiado tarde. Nos van a dinamitar unha zona deste monte, unha zona que ten un acuífero que abastece de auga a varios sitios. Esa é a principal preocupación da veciñanza. As voladuras destruirían toda esta zona de gran valor patrimonial. Os veciños falan de que hai ata medio cento de elementos de valor que a empresa rebaixa a tan só 5. Tamén moito valor natural, xa que neste monte está o nacemento do regato de Santa Susana. Solicitamos en varias ocasións que Augas de Galicia viñera a revisar a zona antes de que se dinamitase, porque se trata dun acuífero, teñen uns orificios feitos e hai como aproximadamente uns 2 metros de auga. Isto van a dinamitar e van a arrasar con todo. Pero malia a insistencia do colectivo, nin Patrimonio nin Augas de Galicia fixeron os deberes e non revisaron de forma exhaustiva as consecuencias que pode ter a instalación dos eólicos nesta zona. Nas últimas horas achegáronse ata o Monte Acibal para tentar paralizar as obras. Por eso estamos aquí, para reivindicar que a auga tense que cuidar porque é un ben que todos temos dereito a él. Con toda a Garda Civil pediulles que abandonasen a zona porque a empresa conta cos permisos para a actuación.